presentamos ya en la esquina azul, desde Latvia, Sergejs Nikolaitis. Moi boas noites, saúdos desde o Polideportivo dos Remedios en Ourense. En xogo o título mundial dos pesos pesados de kickboxing. Este o aspirante Nikolaev Sergeyev, 27 anos, campeón de Letonia, que tratará de arrebatar o título de campeón mundial o galego o ourensán Simón González, 40 anos, 33 combates profesionais. Esta noite disputará o 34º, 12 veces campeón do mundo. Quizáis esta sexa tamén a derradeira oportunidade na que Ourensán poña en xogo o seu título, posto que comentou en repetidas ocasións nestas últimas datas a posibilidade de deixar o kickboxing profesional. Velaí o Ourensán saudando o público no Polideportivo dos Remedios, algo máis de 2 milleiros de afeccionados dispostos a presenciar esta interesantísima velada co título mundial dos pesados en xogo. O árbitro do combate, o portugués Carlos Ranjanali, experto neste tipo de competicións. Non en vano ven de dirixir na última época 5 combates do peso pesado nas diferentes versións dos campeonatos de kickboxing. Velaí a Carlos Conde, o adestrador do Puxil Ourensán. Tamén hai anos Carlos Conde foi campeón de Europa de kickboxing na versión da Federación ISCA. Neste preciso momento arranca o combate, primeiro asalto, combate marcado a 12 asaltos, e é que efectivamente non hai ningún dos contrincantes que poña fin a este campeonato do mundo. Primeiros instantes de combate, hai que marcar 8 patadas alo menos por asalto. O control do centro do ring, sempre buscando a pegada corta o Puxil Ourensán. Teme o lanzamento gancho crochet de esquerda por parte do Puxil letón. Aí está o primeiro contacto do Puxil galego, tratando de manter a distancia. Estaba moi advertido por Carlos Conde sobre a potente pegada do Puxil letón. O intercambio de golpes buscaba aí achegarse a faciana de Simón. Nikolaev Sergeyev. Apuntamos os primeiros segundos deste combate. Un novo intento de achegarse sempre co seu pé esquerdo, marcando a distancia Simón González, o campeón do mundo. Nikolaev Sergeyev marcando a guardia, sempre marcando pegada coa xamán esquerda. Sen dúbida é o seu mellor golpe. Outra vez Simón González tratando de achegarse a faciana do Puxil letón ca súa perna. Xa cumplimentou as 8 patadas regulamentarias. Aí agora sí chegou con contundencia Nikolaev Sergeyev. Son os primeiros instantes deste combate no primeiro asalto. Sen dúbida, primeira toma de contacto entre os dous contrincantes. Aí chegou agora claramente Simón González á altura da testa do Puxil letón, a piques de perder o equilibrio. Hai advertencia de Carlos Ranjali. O Puxil letón tratou de suseitalo, pide deportivamente disculpas. Comproben como marca a distancia Simón sempre cas súas pernas, tratando de buscar agora sí o crochet de dereita. Impactou no rostro, na faciana do Puxil letón. Pide calma Carlos Conde na parte inferior das imaxes. Outra vez cas dúas pernas, ca dereita coa esquerda, trataba de achegarse a faciana do letón. Claro, primeiro asalto a prol do Puxil galego, do Puxil Ourensán. A puntuación que comeza a decantarse claramente para o posidor do título. De seguida vai a principiar o segundo asalto. Aí Nikolaev Sergeyev recibindo as últimas indicacións por parte do seu adestrador. Xa está preparado no seu curruncho do cuadrilátero Simón González. Segundo asalto desta pelexa marcada a 12 asaltos. O título mundial en xogo. 34º combate profesional de Simón González e o 32º deste xoven letón aspirante a facerse co título mundial. O intercambio de golpes claramente agora sí chegou nun 1-2. Nikolaev Sergeyev a impactar na faciana de Simón González.
non parece acusar a lo menos os golpes o Púxil galego. Doutra volta marcando sempre distancias ca súa perna dereita. Agora sí chegou tamén o letón o corpo do posuidor do título mundial. O intercambio de golpes, lembren, estamos no segundo asalto. No primeiro malia non existir gran diferencia, este sí se puido decantar claramente para Simón González. A outra vez marcando distancias, achegando con claridade, sempre ca luva dereita marcando distancia, co pé esquerdo procurando sorprender a altura do ombreiro dereito o Púxil letón. Agora sí impactou claramente na faciana esa man esquerda de Simón. Agora o golpe tamén ca súa perna dereita, outra vez ca perna esquerda. O intercambio de golpes, como boamente se defende, como boamente pode, se defende Nikolaev Sergeyev. Comeza a acusar o castigo que está a ser sometido por o Púxil galego. Apenas 1 metro de distancia, non arrisca demasiado letón, está quizáis buscando a oportunidade de sorprender a súa man esquerda para impactar directamente sobre o rostro de Simón González. A caída de Simón, agora esvarou novamente, perdeu o equilibrio o ourensán, esvarou sobre a lona do cuadrilátero do Polideportivo dos Remedios. O público que sigue intensamente esta velada, máis de 2000 afeccionados no recinto ourensán, no que Simón xa acadou noutras dúas oportunidades o título de campeón mundial daquela de Super Welter, agora dos pesos pesados. Remata o segundo asalto, quizáis neste caso máis igualado. Lembremos que caeu na lona, esvarou Simón González, e de seguida coa dirección de Carlos Rangiali, o árbitro portugués, vai a principiar este terceiro asalto por o título mundial dos pesados. Está evidentemente cansado xa Nikolaev Sergeyev. Carlos Conde, que imparte as últimas instruccións, xa comezou o terceiro asalto. As 8 patadas regulamentarias, marcando sempre a distancia. Agora sí chegou ca súa man esquerda. O intercambio de golpes, afortunadamente aí esquivou no perfectamente Simón González. Puido impactar o crochet de esquerda de Sergeyev, Nikolaev Sergeyev, que agora sí está a recibir o duro castigo por parte de Simón González. A diferencia de corpulencia é evidente, moita máis experiencia no Púxil galego. Non en vano aí están eses 12 títulos de campeón do mundo, prácticamente un experto en combates deste tipo. O Púxil do Leste trata de aguantar as acometidas de Simón González. Observen, non arrisca en absoluto Nikolaev Sergeyev. A iniciativa é sempre do Púxil ourensán. Outra volta cae Simón González, desta vez esvarou, recibe a conta de protección por parte do árbitro do combate. Non vai a ter ningún tipo de atranco, claramente está a levar a iniciativa. E está o crochet da súa man dereita, outra vez a perna de Simón impactando no corpo, tamén na cabeza do Púxil letón, marcando a súa man esquerda, buscando o momento no que enganchar ese crochet na faciana de Nikolaev Sergeyev. Por moi pouco non chegou neste segundo intento. Estamos no terceiro. Agora sí, a iniciativa e claramente o control do combate por parte do Púxil que dirixe Carlos Conde. Está pedindo o árbitro maior combatividade o Púxil letón, que bastante ten con aguantar as acometidas do ourensán. Agora sí vai a ser obxeto de sanción. Suxeitou claramente, vírono, Nikolaev Sergeyev como aguantaba a perna de Simón González, lanzaba o seu crochet de dereita. O árbitro que advirte o Púxil do Leste que é castigado cun punto. Unha vantaxe máis para o Púxil ourensán, que agora está tratando de achegarse. Marcaron 1-2 sobre o corpo de Nikolaev Sergeyev. 27 anos deste Púxil do Leste, que trata de abrirse camiño no mundo do kickboxing profesional. O terceiro asalto ven de rematar no Polideportivo dos Remedios. Desta vez sí, a iniciativa claramente do ourensán, que comeza a marcar distancias por punto. Está claramente cansado Nikolaev Sergeyev, recibindo a axuda do seu adestrador no curruncho do ring. Tamén Carlos Conde, o que trata de transmitir indicacións o seu Púxil. Viron o cartón co cuarto asalto. Cansado Nikolaev Sergeyev, ten que ser advertido por Carlos Rangiali para que se incorpore ao ring. Comeza a acusar certamente o castigo que está a recibir por parte do ourensán. Vai a comenzar este cuarto asalto. Quizás Simón vai a arriscar agora na procura do Púxil letón, consciente de que
o cansanzo físico neste caso xoga a favor do Púxil galego. Hai unha primeira conta a Carlos Rangel, advertido novamente por parte do árbitro portugués Carlos Rangel, o letón do xeito no que se está a desenvolver la pelexa, comete moitas irregularidades. Aí está novamente marcando iniciativa Simón González, golpeando agora claramente o Púxil letón. Ollo que pode caer Nicolás Sergeyev, está a recibir un duro castigo. O intercambio de golpes está pedíndolle calma a Carlos Conde Velaí na parte inferior das súas imaxes. O adestrador do Púxil galego indicándolle que teña calma, que teña moito cuidado con esa man esquerda durísima pegada do letón. Afortunadamente polo de agora en ninguna oportunidade chegou a impactar na faciana de Simón González, que sin embargo si está a infringir, observe unha vez máis, un durísimo castigo, intercambio de golpes, tanto ca luva dereita como a esquerda, buscando sempre impacto ca súa perna esquerda, e quizáis unha das mellores armas do Púxil galego. Aguanta agora no centro do ring, agora sí, primeira vez neste cuarto asalto que Nicolás Sergeyev chega a golpear no corpo do Púxil Ourensán. Trata de sacudirse como boamente pode ese claro dominio do galego. Impactou agora sí tamén o crochete esquerda por parte de Simón. Unha vez máis esa perna arriba, apenas pode completar as 8 patadas regulamentarias Nicolás Sergeyev. Observen, está moi castigado, está cansado o Púxil letón, está a recibir un duro castigo. Pode ter a oportunidade quizáis Carlos Conde de castigar aínda máis o letón neste cuarto asalto. Ven de rematar, e pouco a pouco a distancia que se fai facendo máis importante, máis puntos de vantaxe para Simón González, que recibe as instruccións por parte do seu adestrador. Nicolás Sergeyev, que está aguantando como boamente pode as acometidas do Púxil Ourensán. Atención a este quinto asalto, debe ir a por todas agora Simón González. Está literalmente tocado Nicolás Sergeyev. O golpe agora que recibe o Púxil galego, como boamente se protexe, como boamente pode se protexe o Púxil do leste. Quizáis pode sorprender agora cun pé Simón González, marca distancias, croche de dereita, insiste no intercambio de golpes, unha patada que a piques estivo de impactar claramente na testa do Púxil do leste. O controle claro do Ourensán, aí está no centro do ring. Ollo intercambio de golpes, está tratando de buscar Simón González o golpe definitivo, que o aguanta como boamente pode Nicolás Sergeyev. Observen que nin tan siquiera intenta xa achegarse a faciana de Simón González, é claramente superior ao Púxil galego. Sempre marcando distancia ca súa man esquerda, buscando o golpe ca man dereita. Nicolás Sergeyev bastante ten con aguantar as acometidas. Aí unha patada a reviravolta de Simón. Outra máis, ollo que ven de caer Nicolás Sergeyev. A patada pode resultar definitiva. A altura do fígado, como se doe, como se laia Nicolás Sergeyev do golpe que recibiu. A conta de Carlos Rangel. O combate que ven de rematar por KO no quinto asalto. Simón González ven de revalidar o seu título mundial dos pesos pesados. No quinto asalto vamos a ver a repetición desta patada a altura do fígado. Sorprendeu por completo a Nicolás Sergeyev, que se doe sobre a lona do cuadrilátero do Polideportivo dos Remedios. Unha toma máis, inapelable o golpe de Simón González. Afortunadamente está xa recuperado Nicolás Sergeyev, que recoñece a superioridade do Púxil Ourensán, do Púxil galego. Simón González, por 13ª vez no seu dilatado historial, campeón do mundo de kickboxing. No centro do cuadrilátero, Simón, que é declarado campeón do mundo polo árbitro do combate, Carlos Rangel. Simón González, que saúda ao público, máis de 2000 afeccionados que seguiron esta velada en directo no Polideportivo do Remedios. Foi unha
unha falsa alarma que realmente me comunicaron de que pegaba moi fuerte ca mão izquierda e que posiblemente era zurdo, pero bueno, non é que eu non tiña conocemento nada deste rival. Sabía que era un rival que estaba no ranqueado e me mandaron pois un pouco de rodaje. Non era o número 1, pero vemos que era un chaval fuerte, con as características moi pegador, bueno, moi retremido, porque claro, había moita temperatura no pabillón e igual se estaba dosificando pois pa máis largo, pero bueno, surgiu esa girada no fígado e alégrome de que pasara así e que se terminara desta maneira. Non lle diches opción, fuches moi superior. Sí, porque realmente funo presionando todo o momento, non lle deixei a distancia adecuada para ejecutar os puños fuertes dele, entonces pois e non se topaba cómodo e funo levando, digamos, non foi moi agresivo para atrás, non sabía pegar moi ben, entonces quiteiñe partido. Aí está Santiago Morales, campeón do mundo, acabouse aquí. Sí, realmente quería facer a última en Vigo, pero vou non pensar porque le tuve moito sacrificio nesta e teñome que mentalizar se a fago co ruso do ano pasado. Me encantaría volverlo a facer, iniciei aquí no pabillón dos Remedios no 83 e se acabo pois en Vigo tamén me gustaría, pero teño que o plantear dunha maneira moi ben porque cóstame moito entrenar e neste peso faiseme moi grande, 90 kilos é un peso moi fuerte, entonces teño que o plantear ben. Vou miralo e xa notificarei no seu momento.